A Deputación da Coruña contará en 2025 co orzamento máis alto da súa historia. Dos 240 millóns e medio de euros, case a metade destinarase a investimentos nos concellos a través do Plan Único e do anticipo das liñas de subvencións. Fronte a esta aposta por axudar aos municipios a manter uns servizos públicos de calidade, dende a Deputación criticaron o escaso financiamento que destina a Xunta a este fin, a pesar de contar cun orzamento moito maior. Estamos falando dunha administración que vai aprobar 240 millóns de orzamento e que vai a financiar directamente aos concellos. Desde eses 240 millóns, 105 millóns. Mentras que a outra administración vai aprobar un orzamento seguramente como mínimo de 11.500 millóns de euros. Por lo tanto, falamos dun esforzo inversor que non debería ter comparación, e, en cambio, situámonos en cantidades moi semellantes, non? Nós para 93, eles para 313. Os presupostos que se someterán á aprobación do Pleno o próximo día 22 reforzan tamén a súa aposta social, con máis do 14% do gasto destinado ao servizo de axuda no fogar, programas como do teleasistencia ou o impulso dun novo modelo de residencias públicas. Destaca tamén o apoio aos sectores produtivos, cun investimento de 30 millóns, dos que máis da metade irán destinados ao Plan de Emprego Local. Estamos a falar de 33 millóns de euros, un 14% máis que o ano anterior, que significa que incrementemos preto do 6% o que inxectamos no servicio de teleasistencia, que dá servizo a máis de 4.000 persoas que viven soas maiores de 65 anos na provincia da Coruña, que vai a permitir, ademais, a contratación de máis de 1.600 profesionais de todos os eidos, máis de 1.600 profesionais con estos 105 millóns de euros que vai inicialmente inxectar a Deputación nos concellos da provincia. E un terceiro pilar relevante como é o emprego. Sabedes que para nós é un pilar fundamental, haxa ou non haxa crisis económica, entendemos que o emprego debe ser unha obsesión como base vital de todas as familias coruñesas e incrementamos significativamente o Plan de Emprego Local, falamos de 15 millóns de euros. Outro dato a destacar é o incremento no orzamento do Consorcio Provincial de Bombeiros para facer fronte ás melloras salariais e incremento da plantilla que veñen demandando os profesionais. Sabedes que estamos nunhas negociacións cos bombeiros da provincia a nivel galego e con máis fincapé estamos a facer dentro da Deputación Provincial da Coruña e vamos a facer un investimento de un 53% máis que rondará os 5.700.000 euros. A Administración Provincial incrementará tamén o próximo ano os fondos destinados a cultura e lingua, con máis de 13 millóns, así como o mantemento e mellora da rede provincial de estradas, con preto de 25 millóns para a área de vías e obras.